Rueda destacou que o interese da firma Resonac por consolidarse en Galicia demostra o potencial da comunidade para liderar industrias encamiñadas en crear unha sociedade máis sostible. Esta mañá, o titular do goberno galego, Alfonso Rueda, visitou as instalacións da firma de orixe nipona Resonant Graphite Spain, situadas na Coruña. Nese escenario, o presidente da Xunta destacou que o interese desta empresa xaponesa por consolidarse en Galicia confirma o potencial da comunidade para liderar industrias que farán unha sociedade máis sostible. Somos perfectamente conscientes de que somos un pequeno recuncho na esquina de Europa, que tamén ten as súas ventaxas, pero en un mundo global tan grande, donde hai tantos centros de decisión, ás veces alonsados de nós, e, polo tanto, os que hai que demostrarles que aquí hai moita excelencia e, polo tanto, vale a pena apostar polo que aquí se está facendo, creo que isto é fundamental nestes momentos. As administracións estamos para axudar os que crean riqueza, que son as empresas. O presidente da Xunta reafirmou o compromiso do goberno galego coas empresas que queiran investir na comunidade. Así, dende a Administración Autonómica se lles dá facilidades con bonificacións de ata 50% para implantarse en territorio galego. Tamén certezas coa creación de figuras como a Iniciativa Empresarial Prioritaria ou o Proxecto Empresarial Estratégico, ademais de estabilidade con medidas para abaratar a factura eléctrica das grandes empresas.